siendo hijo de risa, no tocáis por él llorar. La risa nos ha cabido, el llorar nos acerca, que apenas habéis nacido. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí compartindo este momento musical connosco. Como dixeron na presentación, somos o coro de cámara Cantantibus, vimos dende Ourense. Bueno, eles venen de Ourense, eu veño dende esas tierras frías do norte de Ferrol, comparación con estos, temos outro clima. Son un director convidado, por lo tanto, eu que son profesor de secundaria, como algúns dos integrantes do coro, tivemos alumnado de segundo de bacharelato que acaban de ter as abado, non? Remataron ainda os xoves. Pois esta é a miña abado. Sempre que teño un concepto con eles, como chamame de vez en cando, é a miña selectividade que chamamos na miña época particular. Así que estou sempre con a espada de Damocles, porque se non fago a boa dirección xa non me chamo. Acabamos de interpretar Niño de Dios de amor herido, do compositor español Guerrero, que era un sacerdote sevillano, que esta era unha especie de canción polifónica sacra. E imos continuar co Renacemento, con ese século, neste caso tamén XVI, pero con un dos grandes compositores do Renacemento europeo, que é Palestrina, con este motete Sicut Cervus. Circus
Pues ahora damos un pequeño salto no tempo da historia da música. Desde o século XVI pasamos ao século XIX a romanticismo austríaco, neste caso co compositor Anton Bruckner, e tamén cun motete titulado Locus Ist. E agora, de Panove, ahora século XX, o compositor francés Maurice Dufay, que compuso un Notre Pépère, que é un famoso, foi un gran compositor para coro, pero tamén un gran organista que recibiu ademais numerosos premios en concursos de interpretación de obras.
Ben, non sei onde se iba esta persoa que acaba de... bueno, creo que vais a poner a tocar o piano, e a nosa pianista acompañante María José, que ven acompañarnos a unha serie de pezas que incorporamos no repertorio de hoxe con este formato de coro de cámara e piano. Empezamos coa primeira obra para coro e piano do compositor Mark Burroughs, un compositor nacido no ano 1971, que ten esta peza a tres voces titulada Lux Eterna. E agora seguimos con compositores norteamericanos, tamén un compositor, Peter Anglea, que compuso este Jubilate Deo, é un compositor bastante novo, de feito nació no ano 1988, máis ou menos como a miña idade. Jubilate Deo,
O programa de hoxe parece un monográfico neste punto de compositores norteamericanos, pero coincidiu así. E agora estamos con un dos meus favoritos, un gran compositor deste século XXI, que é Eric Whitacre, un compositor, como dicen, norteamericano, famoso a nivel internacional, por sus composicións bastante arriesgadas en canto á armonía, e imos facer unha de sus icónicas obras, que é unha especie de nana titulada The Sealed Lullaby.
cambiamos radicalmente de estilo e pasamos a unha versión dunha peza dun estilo tecno-pop que do grupo Yazoo, que titúlase Only You, que penso que é unha canción que les pode soar. A melodía é de Vince Clarke, que era realmente o teclista deste dúo británico, que con este tema estivo moi alto nas listas de vendas no Reino Unido. Looking from my window now, like a story of love. Can you feel me? Can you love me yesterday? I'm moving farther away. Can you hear me? All I needed was I love you again. All I needed for another day. And all I ever knew. Only you. Sometimes when I think of her name, my mind is only a game. And I need you. Listen to the word that you say. It's getting harder to stay. When I see you, all I needed was to love you again. All I needed for another day. And all I ever knew. Only you. All I needed was to love you again. All I needed for another day. And all I ever knew. Only you. This is going to take a long time. I won't ever smile. Can I hold more? Won't you little understand? Is that a touch of your hand? Midnight close door. All I needed was to love you again. All I needed for another day. And all I ever knew. Only you. And all I ever knew. Only you. Soaba a canción ou... Ben, pois agora, como non podía ser de outro xeito, tiñamos que meter algo da nosa terriña. Imos cantar unha peza en galego, que é Cantar de menos, pero non dun compositor galego, senón dun compositor vasco, que é Javier Busto.
Desgraciadamente, todo ten un principio e un fin. E agora chegamos ao final deste pequeno concerto. Queremos de novo agradecerles a súa asistencia no concerto de hoxe, agradecer, por suposto, a Fundación Vicente Risco por ternos convidado a facer este pequeno recital. Como dicía ao principio do concerto, todo estou a prova, espero que haxa fortes aplausos despois porque o meu posto como director convidado pende dun fin. Pero hai un concepto que se puxo de moda últimamente, que é o de taquilla inversa. Curioso concepto, taquilla inversa. Claro, taquilla inversa parece que ao final o público vai sair con cartos do espectáculo, a taquilla inversa, pero non funciona exactamente así. Como poden observar, hai unha pequena caixa de madeira feita a man por nosos carpinteiros, e aí, ao final do concerto, se quere, non é obrigatorio, poden aportar unha pequena cantidade porque nos non cobramos por este concerto como tal, así que calquera donativo será benvido. Aceptamos cantidades que van desde, obviamente, os 0 euros a, se hai algún cheque na sala, 10.000 euros, máis non sería excesivo. Así que imos despedir o concerto, de novo moitísimas grazas, cun tema brasileiro, para dar un poquinho de gusto ao concerto. Será berimbau, que como saben ese instrumento que de corda percutida, que se emprega moitas veces, se algún dos presentes, eu non o fixen, pero sí que vin algunhas representacións de capoeira, pois é típico que a veces estén tocando mentras están nesa especie de medio danza, medio arte marcial, que se acompañan de diferentes instrumentos de origen brasileiro, e un deles é berimbau. Así que despedimos este concerto, moitísimas grazas, espero vernos algún día, se non me volven a chamar, como din os da miña terra, verémonos por os bares, e moitísimas grazas, faremos berimbau para rematar este concerto. Oh
Capoeira me mandou, dizer que já chegou, chegou a garota. Berimbau, berimbau, berimbau me confirmou, vai ter regalo amor, tristeza cara. Berimbau, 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 que meu bem de bem não trai o amor que te quer, seu bem, quem diz muito que vai, não vai, assim como não vai, não vem, quem tem dentro de si não sai, vai morrer sem amar ninguém, o dinheiro de quem não dá, e o trabalho de quem não tem, capoeira de bom não cai, e se um dia lhe cai, cai-lhe, berimbau, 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 capoeira me mandou, dizer que já chegou, chegou a garota, berimbau, berimbau, berimbau me confirmou, vai ter regalo amor, tristeza camara, berimbau, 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 berimbau. Moitos os aplausos, pero claro, non contábamos con este entusiasmo do tuso repertorio, non sei que podemos facer, de buscar entre algunhas partituras bellas que teníamos aí, a ver que podemos ver por aquí, bueno, en fin, algo que non está aí. Pois despediremos este concerto improvisando un espiritual americano, Didn't My Lord David Daniel, esta vez sí, tamén acompañada pola nosa fantástica pianista María José. Sí que será porque xa non temos máis repertorio. Pois xa non podemos facer máis. Moitísimas grazas, foi un placer estar aquí en esta nosa vila de Allariz. Ata cando vos queres. Didn't my Lord, deliver Daniel? Didn't my Lord deliver Daniel? Why?